Imos empezar cos vídeos de FreeCAD. O primeiro que faremos é abrir o noso navegador e no noso buscador escribir FreeCAD. Na primeira opción que temos, aquí vemos unha ligazón para descargar a aplicación. Pulsamos nela e aquí temos a última versión estable que colga no servidor de FreeCAD. Neste caso, un 02. Eu estou usando un 00 que non se diferencia moito, prácticamente nada, desta versión. Segundo o noso sistema operativo, pois usaremos o ficheiro que máis nos interese. En Windows tedes o ficheiro instalable ou o portable, en Mac, pois depende do voso procesador, usaredes un ou outro. En Linux, que é o meu caso, podedes usar esta imaxe nunha arquitectura de 64 bits a de AMD ou Intel, ou a arquitectura a Arch64. Eu vou usar esta imaxe e unha vez que a descargades, tedes aquí o ficheiro. Pois para executar este ficheiro temos que seleccionar, ir a propiedades e en permisos marcar que se poida executar. Unha vez feito iso, xa podedes darlle a doble clic ou botón dereito a abrir, que é o mesmo, e abrirase a aplicación. Aquí temos a nosa aplicación. Podedes ver que aquí aparece unha serie de elementos. Estos son bancos de traballo. Segundo o banco de traballo no que pulsemos, por exemplo, vamos a dar aquí a ficheiro novo, teremos unhas opcións. Se cambiamos o par será o banco de traballo co que empecemos a traballar. Temos estas opcións. Tedes aquí tamén draft, que vos aparece outras opcións. Podemos ir saltando de opción en opción, de banco de traballo en banco de traballo, perdón. Outra opción a ver é a de editar preferencias, e podemos ver aquí, pois en documento, por exemplo, que está marcada esta opción para crear miniaturas unha vez que se crea o ficheiro, e así poder ver dun vistazo a imaxe que representa o ficheiro. Outra opción interesante é aquí en par design, ter activada estas opcións para, digamos, evitar que cando unamos pezas se vexa a unión. Ben, en principio isto iremos vendo pouco a pouco as opcións de cada banco de traballo a medida que fagamos pezas. O deixamos aquí por agora.